O certo é que pro pequeno comercio, pros hostaleiros non son tempos fáciles. De feito, é unha evidencia, Bernardo, que imos camiñando por calquera rúa galega, cada vez vemos máis eses cartéis de bótase o peche, non? Unha situación que muda progresivamente o noso mapa económico e tamén o noso mapa social. Segundo datos do INE, do Instituto Nacional de Estatística, en España pechan cada día 37 pequenos negocios tradicionais. Isto tradúcense en que só nos últimos 5 anos desapareceron alrededor do 15% deste tipo de comercios, especialmente en sectores como o téxtil, a alimentación ou os servizos persoais. No último ano foron, 13.600 os pequenos comercios que baixaron a reixa. En Galicia a situación non é diferente. A perda de poboación, a falta de relevo xeracional e o envellecemento están provocando o peche de tendas e de negocios familiares. As causas son varias. A competencia crecente do comercio en liña, con prezos baixos e entrega a domicilio. Os custos fixos que non dan tregua. Alugueiros, impostos ou suba da luz mesmo. Cambios demográficos. Hai menos xente nova e máis fogares que deixan de consumir localmente. E as consecuencias pois son claras. Perda de empregos, menos servizos a pé de rúa, barrios que van quedando sen vida, porque cando pecha o comercio de barrio, perde o barrio enteiro. E porque o comercio local non só vende produtos, senón que tamén crea comunidade. Pero por estes factores que lles estamos explicando, os que pechan por xubilación non teñen remuda. Pásalle a Mariló, unha amiga de Ribeira, que quere pechar a súa florería despois de 30 anos, pero Óscar atopa relevo. Efectivamente, Bernardo, aí tes a Mariló traballando arreo como sempre na súa florería, esta florería maravillosa, Mariló, que tes que pechar e que non sabes se vas ter remuda xeracional. Yo creo que sí. Ti crees que sí, pero claro, ti xubilaste agora, non? E despois de tanto tempo traballando, non tes claro todavía que che vai a vir alguén. Yo tengo el presentimiento de que sí que va a haber alguien. Y si no lo hay, pues tampoco pasa nada. Porque canto tempo levas ti traballando aquí na florería? Aquí en esta, o sea, en Ribeira, 30 años. 30 anazos, eh? Sí. 30 anazos que estás desde aquí e agora xubilaste xa. Sí. Ya es momento. Xubilaste e alguén interesouse aquí por este negocio? Pues sí. Interesouse, sí. Contanos a ver un pouquiño. Que queren alugalo? Queren manter a florería? Pues en eso están, sí. Están mirando sus cosiñas, pero en principio tienen idea de... Sí, hay 2 o 3 candidatos. Porque normalmente a xente nova parece que xa non se mete neste tipo de traballos e que xusto, claro, é algo que falamos moito. E ti crees que a xente sí que está pola labor de manter este tipo de negocios e de non cambiar tanto os nosos negocios? A ver, es una profesión muy bonita, muy bonita. Es cierto que es laboriosa, pero sin trabajo no hai nada, ¿no? Exactamente, sen traballo non hai nada, sen traballo tan bonito como este, mirade vai a centro que nos está aquí facendo Mariló, a tenda tan bonita que ten, a verdade que isto é perfecto para calquera, e ti xa tes aquí unha clientela e todo o demais. Mariló, en Ribeira es coñecida. Eso es un punto a favor para la persona que venga, un puntazo. Un puntazo a favor. Claro, tiene una cartera ya de clientes, ¿comprendes? Daquela, Mariló, poderíamos dicir que estás preto de pechar que haxa remuda xeracional nesta florería? Yo pienso que sí. Ela pensa que sí, amigos, e eu non podo estar máis contento e máis feliz, así que voume poñer aquí a traballar con ela. Pero, compañeiros, o que vou facer antes é despedirvos coa flor do termómetro. Aquí con Mariló, esta flor rosa para vos, compañeiros.